Celébrase hoxe en Chantada a terceira edición dun congreso apícola centrado na loita contra a velutina e no que tamén se informou das axudas aos apicultores tras os incendios deste verán. Falamos dun sector que, segundo nos contaron, vive épocas moi malas tras a chegada do insecto invasor asiático, que prácticamente acabou ca abella galega en toda a zona do litoral. Na costa a maior parte dos apicultores desapareceron, foron comida da vespa velutina e agora mismo pois quedamos uns poucos. José ten 50 colmeas no Morrazo e contanos que tristemente a velutina conseguiu que sexa o segundo apicultor con maior número de enxamios na súa comarca. A situación da abella empeorou aínda máis tras os lumes deste verán. Xa tiñamos o problema da barroa, que sigue aí, o problema da velutina, o problema da avispa nova que ven e agora por encima pois o problema que temos aí engadido dos incendios que realmente destruiu un montón de colmeas. No Congreso presentáronse as axudas ás que aínda se pode optar, 4 liñas centradas nos bens e maquinarias, nas fontes de alimentación, na perda de produción e na morte dos animais. En Galicia había unhas 120.000 colmeas rexistradas antes dos lumes. Os danos aínda se están peritando, pero son moitos debido a que esta gandeiría depende do medio. Sí, está moi ben, pero é un pequeno parche, porque toda a floración e toda a fauna vai tardar anos en recuperarse. Con respecto á velutina, moitos dos participantes no Congreso creen que o trampeo masivo é necesario, pero insuficiente. Propoñen alternativas. Se captura as avespas velutinas e se lle aplica un biocida. Se libera o insecto e o insecto o que fai é retorna ao seu niño e contamina o niño e o mata. Pero de agora isto aquí non está autorizado, non? Non, nin aquí nin en Italia. En Italia foi un proxecto experimental con moi bons resultados, porque o que estaba o estudio o que demostrou é que preto de 1,5 km dos puntos de desinfección os niños perecían. A velutina empezou a colonizar Galicia hai uns 12 anos.